Aínda que tan só son 4 as mariscadoras afectadas, dende a Confraría de Rianxo quixeron denunciar públicamente a discriminación que supón a orde de axudas con cargos fondos FEMPA publicada pola Xunta para o colectivo AP, con respecto aos seus compañeiros da flote. Porque a Confraría de Rianxo sale moi perjudicada, os mariñeiros, as mariscadoras, os mariscadores desta cofradía van salir moi perjudicados con respecto aos da flote, en ese sentido. Salen cobrando, sale cada mes sobre 780 euros mensuales. Daí saca a súa social, quedanlle sobre 400 e pico de euros. Vemos que é totalmente injusto cando as condicións ben se podían saber antes e tomar unha decisión se a xente que se quería coller eses fondos poderan ir ao cese de actividade do ISM, no cal poderían gañar un pouquiño máis que isto. A parte que debe cobrar non é o mesmo cobrar mes a mes a cobrar todo a final de setembro-outubro. O tempo que pasou desde enero hasta agora para cobrar isto non compensa. Vemos que é unha discriminación moi grande en ese sentido. Na orde que ven de publicarse hai apenas 15 días establecese o cómputo das anualidades dende o 2021 para calcular a media de traballo, o que non suponse que era o cobro do mes enteiro, como si se estableceu pros da flote. Tuvelamos unha reunión, pero máis ou menos o marisqueo a pé, como non se falan as condicións en firme de que como iban a ser, como cando foi o marisqueo a flote, os cales si sabíamos as condicións e sabíamos a cantidad que iba a cobrar cada mariñeiro, nesto no marisqueo a pé non se sabía, non tiñamos claro. As reunións que tuvamos con elas, dixámoslle máis ou menos o que tuéramos unha reunión, me parece que fora en enero ou febrero, co director xeral de pesca, naquela foron unha condición, me parece que falábamos de 80 euros día, o que non contábamos é que foran por días de traballo nesas anualidades, calculando a media das 3 anualidades. O normal sería que cobraran un mes inteiro, os 20 días de traballo. Entenden dende a Confraría que a Xunta debería ter informado antes os criterios para o cálculo das axudas, posto que lle sería máis rendible acollerse ao cese de actividade para acceder á prestación do ISM.